de ponerse cuerpo a tierra bajo el paso de una historia que iba a alzar hasta la gloria el poder de la razón. Por eso tamén hoxe estamos aquí exhibindo xusticia para José Couso, un profesional da nosa terra que foi atacado cobardemente, non? Xunto a outros compañeiros mentre facían o seu traballo informativo. Que casualidade, Hotel Palestina, que casualidade, non? Foi no Hotel Palestina donde él lle mandaron aquel misil desde o outro lado do río, non? Hacia ese hotel. É tremendo ver como todo isto sigue funcionando desa forma. Porque a pesar das numerosas presións exercidas polos gobernos de Bush e Aznar, houbo xornalistas decentes e valentes como José Couso que decidiron arriscar a súa vida para que puidésemos coñecer que a realidade non era a que nos contaban, o chamado trío das Azores. Non había armas de destrucción masiva, tal como anos despois tuveron que recoñecer Bush e Blay.